Ola, que tal? Un saúdo a todos e a todas, un saúdo, damosles a benvida unha semana máis, un venres máis a este Todo está nos libros, a este programa semanal de Radio Oleiros con recomendacións literarias que nos fan dende as bibliotecas municipais, dende as bibliotecas de Oleiros. E hoxe contamos coa bibliotecaria Ana Pais. Que tal, Ana? Moi bo día. Hola, moi boas. Que tal? Benvida. Bueno, como sempre, comezamos facendo recomendacións de boa lectura e comezamos pola xente cativa. Comezamos polos máis novos da casa, nenos e nenas. Que nos recomendas hoxe? Pois mira, hoxe imos a comenzar, como moi ben dis, por un libro para os máis pequeniños da casa. Eleva por título Cándido e os demais. É de Fran Pintadera e ten ilustracións de Cristian Inajara, da editorial Calandraca. Fran Pintadera, ademais de estar licenciado en psicopedagogía e diplomado en educación social, é narrador oral, director de teatro social e escritor de literatura infantil. Despois de escribir o texto do libro, que hoxe vos traio, púxose en contacto co ilustrador, que vos decía antes, con Cristian Inaraja, antes de enviálo a un editorial. E non se coñecían de antes, ilustrador e escritor non se coñecían, pero Fran Pintadera, o escritor, pensaba que o trazo directo do debuxante era o que mellor se podía adaptar para reflexar a Cándido. E o resultado foi, ni máis ni menos, que gañaron o Premio Compostela para álbuns ilustrados no ano 2018. Entón, o primeiro que vemos, cando abrimos o libro, é a Cándido. Ajá. Cándido é un home que aparentemente non ten nada de particular. Na páxina seguinte, Cándido está rodeado de xente, e aí sí que observamos pois que non é exactamente igual aos demais. É diferente ao resto, así que nos empeza a contar como se sente. Entón, Cándido nos di que algúns días se sente raro, outros peculiar, outros distinto, outros especial, ás veces incomprendido, e outros é el quen non comprende os demais. E todo isto fai no consciente de que vive nun mundo complexo, no que é difícil ubicarse. Por iso, ás veces, pois, querería pasar desapercebido, e outras, pois, non sentirse tan invisible. En realidade, a Cándido gustaríalle mostrar o que sente e non verse como un becho raro, porque el ve que desentona co resto do mundo, cos cánones establecidos pola sociedade. Bueno, espera, a lo menos hai algo que comparte co resto do mundo. Como a todos e a todas, encántalle esta estación tan bonita, que está a pique de rematar, que é o verán. O verán, ajá. Que non lle gusta o verán? Claro. Bueno, aínda que non o sei, porque o millor non a todos lles gusta o verán, non sei, porque hai algo raro na páxina que amosa a un montón de xente pasando ben na praia, pero non vos desvelo o que é, porque quero que cheguedes ao final do conto. O que si direi é que é un final, un remate, é unha volta a empezar, unha lectura circular que nos leva a concluir que todos e todas nos podemos sentir diferentes e fora de lugar, pois nunha sociedade onde non prima a autenticidade, senón a uniformidade, porque todos queremos vestir a moda, escoitar a mesma música que soa en todas partes, frecuentar os mesmos lugares, porque senón xa eres un friki. O que coloquialmente dicimos, onde vas, Vicente? Pois onde vai a xente, verdad? Entón, claro, estamos ante un libro infantil de apariencia moi sinxela, pero que agacha unha carga moi profunda. Cándido e os demais fala da inseguridade do seu protagonista, un personaxe sensible que sofre coa súa diferenza porque o aílla. Non quere ser ignorado, quere integrarse tal e como é, sen ter que camuflarse ou finxir. Unha historia que nos invita a reflexionar en como podemos vivir na sociedade sendo aceptados e ao mesmo tempo conservando a nosa propia esencia. O debate está servido xa cos nosos fillos e fillas tras a lectura deste conto que incide na diversidade e na diferenza. Frases breves e concisas que van en sintonía cos debuxos esquemáticos e planos, cun toque abstrato, ás veces, permitindo a perfección a esencia da obra, sen deixar de lado o humor que a impregna. Repito, un texto sinxelo que propicia unha reflexión profunda e necesaria, penso eu, nunha sociedade tan complexa como actual. Así que xa sabedes, un conto para ler en familia que se poderá atopar nas bibliotecas de Rialeda, Torneda
e Santa Cruz. Cándido e os demais. Sobre que idades? A partir de que idades? Pois o temos para os máis pequenos. Menores de 6 aniños poden acercarse a este conto. Perfecto. Un libro no que, como decías, ademais as ilustracións pois tamén teñen o seu protagonismo, non? Sí, efectivamente, tanto texto como ilustracións van unidas pola man son perfectamente compatibles. Moi ben, pois este é a recomendación para os máis pequenos e pequenas da casa, Cándido e os demais. Para adultos, cal é a recomendación desta semana, Ana? Pois mira, para adultos propoño a lectura titulada El sentido de un final, de Julian Barnes, da editorial Anagrama. Julian Barnes é un novelista británico considerado unha das maiores revelacións da narrativa inglesa das últimas décadas. Con El sentido de un final, libro que hoxe falamos, gañou o premio Booker no ano 2011. A novela ten dúas partes, narradas en primeira persoa polo seu protagonista, chamado Tony Webster. Na primeira rememora o seu pasado de estudante, os avatares escolares co seu grupo de amigos, que nun principio eran 3, Colin, Alex e o noso protagonista. E despois se incorporou outro amigo, Adrián, que será o máis relevante e o máis intelixente de todos. A parte narra as travesuras incipientes intelectuais das que eran vítimas os seus profesores de historia ou literatura, principalmente. Terminados os estudios no instituto, os amigos sepáranse para comezar cada un as súas carreiras universitarias. O narrador, Tony, marcha para Bristol a cursar historia, mentres que Adrián é o único amigo aceptado en Cambridge. Aos 22 anos, e recén rematada a carreira, reciben a noticia de que Adrián se suicidou. E este feito será o desencadenante de toda a historia. A segunda parte lévanos 40 anos adiante. Tony xa está xubilado, divorciado e ten unha filla. Recibe unha herdanza inesperada que abrirá a caixa de Pandora e poñerá a comprensión da súa vida totalmente patas enriba. O lector, que ata o de agora nos íbamos deixando conducir pasivamente pola narración pois dunha existencia banal, de súpeto recibimos o golpe dunha bomba de reloxería do mesmo xeito que o recibe Tony, con un retraso de 40 anos, o tempo que necesitou para lanzar unha mirada retrospectiva que cambia por completo non só o sentido da súa vida, senón tamén as repercusións dos seus actos. Cal é este golpe brutal? Pois todo se inicia, como dicía, cunha herdanza. Resulta que a nai dunha antigua moza de Tony, Verónica, que finalmente casa con Adrián, ese amigo que se suicidara 40 anos antes, pois lle deixa, a nai de Verónica, lle deixa no momento da súa morte a Tony 500 libras e o máis extraño de todo, o diario de Adrián. Vamos a ver, por que esa muller lle deixa cartos? E o máis sorprendente, por que tiña ela o diario de Adrián? Diario que agora se atopa nas mans de Verónica, quen se nega a entregarlo a Tony. Realmente todo o que lembra o protagonista do seu pasado ou que nos foi contando aos lectores, sucedeu realmente así ou é unha falsa percepción da historia, unha mirada equivocada? Esta pregunta trasladámola a unha universalidade, non? Como de falsa é a realidade que coñecemos? Parece preguntarnos o autor. Porque a memoria é unha mistura de feitos e interpretacións, de puntos de vista que poden alonsar a nosa percepción desos tempos pasados do que realmente aconteceu. Ás veces nós mesmos fabricamos os recordos de tal xeito que podamos sobrevivir, verdad? Por pura necesidade de higiene mental, ás veces. A originalidade desta novela é que o protagonista recibe o impacto e vai descubrindo a realidade ao mesmo tempo que os lectores. Ten as mesmas pistas que nós. Sentímonos totalmente identificados con él. Cando Verónica lle di, non entendiches nada, nunca entendiches nada. Tanto él como nós preguntamos, pero que había que entender, vamos a ver. Adrián se suicidou porque era tremendamente inteligente e decidiu controlar o momento da súa morte, ao igual que sempre controlou a súa vida. Na novela, na memoria de Tony, este personaxe está debuxado para que o entendamos así nun principio. Por poñer un exemplo, cando na primeira parte Tony se entera de que Verónica e Adrián están xuntos, escríbelles unha carta que, segundo el, lles desea sorte, que Verónica xa está fora da súa vida e que o acepta.
Pero na segunda parte, cando Verónica lle entrega esa carta escrita por el 40 anos antes, vemos que o que lles desexa non é para nada anos de bonanza e felicidade. Ata el mesmo se sorprende da crueldade das súas palabras. A maestría de Barnes radica nesto, en xogar coa información de tal xeito que o lector se adentra xunto co protagonista nos recovecos do pasado. A memoria como desafío, o reencontro co pasado, a mirada ao espello distorsionado de onte, o coñecemento dun mesmo e do entorno a través dos ollos da madurez. O manexo dos personaxes son algúns destes praceres del sentido dun final. Título que non se refire ao final da novela, senón á lógica que pudera haber detrás do suicidio dun dos personaxes. É un exercicio moi interesante sobre a memoria, o que queríamos firmemente con 20 anos, empezámoslo a dudar con 40, e aos 60 sabémoslo totalmente falso. Lembramos con meridiana claridade cousas que non foron nin remotamente como as recordamos, e ás veces tan só precisamos unha palabra para que a realidade ocupe o lugar do recordo, no que éramos estupendos e os demais malvados, cando quizáis non fora exactamente así. Unha historia sobre a ética e o mal no ámbito privado, na que ao final todo atopa o seu sentido, polo menos nestas páxinas, así que teredes que leelas ata o final para descubrir ese sentido. Ademais, non hai excusa posible porque o hai en todas as bibliotecas do Concello. Moi ben, un libro ademais que é moi extenso ou... Non, é moi delgadiño, apenas de 200 páxinas. O sea que destes libros que se poden ler facilmente. De lectura moi fácil. Claro, ya que non se dispoña de moito tempo. Sí, exacto. El sentido de un final, por tanto, é a recomendación desta semana de Julian Barnes, non? Eso é, justamente. Moi ben, Ana, antes de irnos, pois temos que falar tamén de actividades, porque hoxe mesmo xa hai actividades, non? E tamén toda a semana que ven. Pois sí, porque mira, estás iniciando o curso escolar e así que as bibliotecas xa estamos a pleno rendimento coas actividades. De feito, esta mesma tarde, xa na Biblioteca de Nós, a 6:30, o grupo Alda ao Lado representará a súa obra, A Ovella en Gracia, que está integrada no programa Ler conta moito sobre igualdade e violencia de xénero. Estará dirixido ao público maior de 6 anos. Despois empezamos a semana que ven. A semana que ven xa temos recuperados todos os horarios de inverno en todas as bibliotecas, así que teremos todas as tardes ocupadas. O luns 16 empezamos en Dorneda con Paco Nogueiras, que traerá o seu espectáculo Radio Bule Bule para maiores de 4 anos. O martes 17 na Biblioteca de Oleiros haberá un obradoiro de marionetas de Variñas ás 5:30 para nenos e nenas de maiores de 6 anos. O mércores 18 será aquí na Biblioteca de Santa Cruz que teremos unha actividade científica titulada A Ciencia de Harry. Atención aos fans deste personaxe porque seguro pasarán en grande co grupo Ceo Aberto ás 6:30 para nenos e nenas a partir de 6 anos. Pero, como sabemos que Harry Potter levanta paixóns, non vos preocupedes se non podedes asistir o mércores porque volveremos a disfrutar da magia de Harry Potter o xoves 19 o día seguinte na Biblioteca Rialeda. Tamén este mesmo xoves en Lorbe teremos un contacontos para maiores de 3 anos co grupo Pitusa Semifusa a 6:30. Rematamos a semana o venres día 20, tamén con 2 actividades. Un obradoiro ás 5:30 na Biblioteca de Mera titulado Os 4 Tesouros a cargo de Miguel Cortés para rapaces e rapazas de máis de 6 anos. E ás 6:30 o punto final será na Biblioteca de Nós, onde a narradora Cris de Caldas fará as delicias dos máis pequerrechos cun bebecontos titulado Quenca, un quenco. Pero bueno, xa sabedes que todo isto podedes consultar na web do Concello ou no blog das bibliotecas, no que atoparedes a información totalmente actualizada. Pois moi ben, empezamos ou camiñamos cara ao outono aí xa con forza, non? Sí, con moitísima forza e moitísimas gañas. con moitas actividades. Como sempre, Ana Pais, moitísimas gracias, moi bo día e, en fin, hasta a próxima ocasión. Moitísimas gracias a vos, bo día. Veña, hasta logo. Hasta logo.